garantizarse. Una vez más, que son los que diseñando el cuadro macroeconómico un cargo al programa operativo de crecimiento inteligente que presentamos el pasado jueves, por la que... Señoras e señores, quisiera agradecer evidentemente a presencia... Pero digo que o gran reto para Galicia no período 2014-2020 non é superar o illamento, senón mellorar a competitividade da nosa economía. Pois ben, a elo irán destinados a gran maioría dos 883 millóns de euros de FEDER que conforman este programa e que hoxe presentamos. Prácticamente 7 de cada 10 euros se repartirán en 4 eixos que sosteñen a nosa aposta económica. Posta económica na que vimos traballando dentro do plan estratégico e que concentra tamén a estrategia de especialización intelixente, aprobada tamén polo comisario anterior, 2014-2020. Estos 4 eixos son os seguintes. Impulso da I+D+I e desenvolvemento tecnolóxico, 142 millóns de euros. Co principal objetivo de incrementar en 6 puntos o gasto das empresas en innovación, do 46 ao 53%. Segundo, potenciar e mellorar a calidade das tecnoloxías da comunicación, 140 millóns de euros. Complementando o proceso de modernización da Administración e dos servizos públicos e tamén de profundizar no coñecemento digital dos galegos. Terceiro eixo, mellorar a competitividade das pequenas e medianas empresas, 143 millóns de euros, contribuindo sobre todo a aumentar o tamaño das que existen e tamén, por suposto, a crear outras novas. E o último, e cuarto eixo, é insistir na consolidación dunha economía respetuosa co medio ambiente, 153 millóns de euros, cunha aposta todavía maior polo uso das enerxías renovables, sendo Galicia a primeira comunidade autónoma en enerxías renovables, tamén polo fomento da mobilidade sostible e pola reducción das emisións de gases invernadeiros en 8 puntos. Del 100% con cargo al Estado, que